río moi limpo, moi limpo. E estaba eu nadando, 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 nadando. Cando de repente, alá, había algo na auga, algo que flotaba, algo que se movía. Que sería? Que sería? Era... Era... Ui! Era un círculo. Era un círculo blanco, é verdade. E dixe, que será? Que será? Que será? Non paraba de nadar. E nadaba, e pensei, será a lúa? Non. Porque era o día? Non, está na auga. Mirade! Saiu do ovo. Oh! Era un renacuajo. Que me dis? Renacuajo. Empezou a nadar. Mirade, ui, agora móvese diferente. A ver. Oh, pero que pasa? Que pasa? A ver, oi. Mi río. Pero que faz? Oh, no. Mira que ten aquí dentro. Sabedes o que é? É un peite, para que serve? Para peitearse, así, mirade, riquitiquití. E é grande ou é pequeno? Como é? Sí, é grande. É de que cor é? Amarillo. Canto sabedes que grandes sodes vos? Pero Nano seguro, como ainda é pequeno, é amarelo, verdade? Nano non sabe, non lle digades que é un peite, vale? A ver que di ele. Nano, oye o que hai aquí fora, a ver se sabes o que é. Oi, xa vou. A ver. Xa sei o que hai. É un cabalo. Un peine. É un peite. Eso non me peitearse. Peiteate. Riquitiquití. Pum. Oi. É un paraguas, cachorra. Xa sei. É unha guitarra eléctrica, mira. Sí que sei o que é. É que é un sombreiro, coido eu. Non é un sombreiro, a que non? Xa sei o que é. Moi ben. Sabe que é unha cunca?